Peche este hospital, que non acabe co rural. Que pensen ben o que fan, que as eleccións eiquí están. Feijóo, que estás quentiño no teu despacho, xogando cas nosas vidas, ten piedade de nós. Que nós somos os que te mantemos, co sudor da nosa frente, a ti os teus discípulos, Almuiña, Rubial e Abad. Deixad en paz o rural. Non jodades este hospital. Almuiña, polas túas obligacións. Que non nos minta a cara, que aínda que somos de pobo, non somos parvos. Nos deixa sin paritorio, nin pediatría, nin dermatoloxía na comarca. Vamos rezar ahora unha oración de fieles. Tranquilos que isto vai ser rápido, vale? Irmáns, invoquemos confiadamente a todos os diputados que dependen dos seus escaños para salvar este hospital. A cada intervención responderemos. Escóitanos, Feijóo. As eleccións están aquí. Polo noso difunto que recibiu no bautismo o xerme da vida eterna como hospital comarcal público, para que o Feijóo lle conceda ser hospital de comarca. Oremos. Escóitanos, Feijóo. Por este irmán noso que cuidou e curou que se cuidou e curou ca sanidade pública, pan de saúde eterna, para que a Xunta o resucite o día do xuicio final, oremos. Escóitanos, Feijóo. Polos fillos e fillas das nosas irmáns, fillos, netas, nais, sobriñas, parentes e boa xente, para que lles permitan contemplar o resplandor de este paritorio e acabar ca súa oscuridade. Oremos. Escóitanos, Feijóo. Por todos os que se levantaron coa esperanza de restauración do hospital, para que a Xunta faga caso deste clamor atronador. Oremos. Escóitanos, Feijóo. Como del mandamiento, no joderás a virilla este hospital. Para que o discípulo Baltar e os seus semellantes da súa comunidade baltariana e rosendiana fagan partícipes o resto de discípulos da súa redención e poidan ser perdonados das súas faltas. Oremos. Escóitanos, Feijóo. Presidente, te exiximos que escoites este berro que te diriximos polas almas dos nosos servicios difuntos, porque te redimas das túas faltas e pola resurrección diste noso hospital comarcal. Amén. Gracias a todos por vir, de verdad que este pobo nunca se rendirá e non se calará. Como decimos, este berro atronador para que este hospital siga facendo o servicio que fai, e porque Verín non se pecha. Verín non se pecha.